Los niños aún están aterrizando en las aulas, pero desde la Federación AMPA Santiago ya tienen deberes que poner, y no precisamente a los más pequeños, sino al gobierno local y a la Xunta. Y es que las demandas del colectivo se repiten año tras año. Este miércoles, aprovechando que arranca un nuevo curso, repasamos con la vicepresidenta de la entidad, Esther Martínez, las necesidades que la comunidad educativa tiene encima de la mesa y que no están siendo escuchadas por las distintas administraciones. Nosas demandas continúan arrastrándose, digamos, un ano tras outro, non? Porque non se puso en marcha o Consello Escolar Municipal, que é algo incomprensible en unha cidade como Santiago de Compostela, e que levemos os anos que levamos sin un Consello Escolar Municipal, donde deberíamos, bueno, pues tener un foro para falar, para debatir, para reflexionar sobre o ensino público desta cidade. Fixéramos unha proposta de ir cambiando paulatinamente de modelo, introduciendo, se era posible, cociña en algún colexio para ver como funcionaba. Entendemos que os cambios non se poden facer dun día para outro, que requiren infraestructura, recursos económicos e incluso, bueno, pues, información e cambios, non? Pero tampouco se deron pasos en ese sentido. Sabemos que a empresa que sigue a mesma é sinal de que o modelo sigue sendo o mesmo. Os colexios públicos quedanse pequenos ou están mal organizados, os comedores ás veces teñen 2 turnos, a veces hai aulas en despachos, a veces hai aulas de informática que desaparecen porque algúns dos colexios, bueno, pues, non teñen capacidade suficiente, non? Os patios escolares non están ás veces adaptados, o que é esa cantidade de nenos e nenas de distintas edades para que fagan, pues, un xogo libre, un tempo lúdico, un momento de relación, están apretados, cando chove van a pabillóns, pues os centros escolares requerirían tamén en moitos casos, pues, a ampliación e a mellora dos espacios, non? Os centros necesitan profesionais de ensino, non porque os que teñan sexan malos, entendédeme, senón porque hai poucos recursos humanos. Hai aulas de 27 alumnos en moitos centros e, sobre todo, no que se refira aos profesionais que fan o apoio aos nenos e nenas con dificultades de aprendizaxe, con necesidades especiais, non?